na Televisión de Galicia, o reality Salvaxe, e vai estar con nos a súa presentadora María Lamela. A ver, que lle parece a nosa versión do programa chamada Friaxe. Eva Iglesias. Moi boas tardes, que tal? Pois mentres non chega María Lamela para contarnos esa estrea do luns de Salvaxe, mirade con quen estou, con Toñito de Poi, Marcos Pereiro, porque vamos facer a nosa propia versión deste programa Salvaxe. Nos chamámoslle Friaxe. Friaxe. En que consiste? Moi fácil. Aquí vedes unha piscina de auga con xeo na que se terán que introducir Marcos Pereiro por unha banda, Toñito de Poi pola outra. O que máis aguante no xeo, gaña. Creo que é fácil. Sí. Ai, espera, que este non ten micro. Moi ben, Raquel. De azafata, aquí estou. Fácil, non? Sí. A priori fácil, porque, bueno, eu estar acostumbrado ao frío, nacín no frío e... Como nacestes no frío? Ah, nacestes en Alemania. En Alemania. Claro. Si non ti pensas que ventaxa. unha persona que non se alemana vai con chanclas e calcetís. No, Eso é verdad. Tamén Pero- extrañoume. Vamos ver, Pero este- en Salvaxe, o reality que se vai estrear este luns, hai dous equipos, uns chamanse Nécoras e outros Raposos. Ui. Estes non teñen nome. Sí, estes chámanse Toñito, Porco Bravo. Bueno, moi apropiado. A mí gústame. A mí tamén, a mí sí, do Porco porquiño, bravo. porquiño. É que do porquiño aproveitase todo. Salvou máis hasta o vidas. rabo. Sí, salvou máis vidas o porco que a penicilina. E por outra parte temos a Marcos Pereiro, que vai ser Velutina. Velutina. Marcos Velutina Pereiro. A Velutina non Eso te aproveita engancho. nada, No, pero son si hai que picar pico, eu que Sí. sei, non sei, non son Pois moi- Velutina, imos empezar por ti. Por que? Home, Porque me dá a miña gana. Como non por está María picar, Lamela, le vou Pero entón, que ten que estar en xeo ata que aguante. Sí. Debe estar en xeo hasta que aguante. Vale, que iba a dicir unha cousa, que é dicir, ten a ventaxa xenética de nacer en Alemania, pero como sabedes que o frío vaise pola cabeza, eu teño un jorro genial. Entón dá igual, que estés metido no xeo. Pero isto que, ao oíse final, pola cabeza, que se sí. gana. Que... Hai premios, seguro. Despois hai Seguro que premios. sempre hai premios, sempre hai premios. A ver, igual non por fai favor. falta, igual non facía falta tanto xeo. Uy, Igual pues non- aquí temos un... Mira, ainda temos aquí un Cala a capazo del... boca porque ti lavas ventaxa porque ti vas nadar Pero todos os días. Eu vinin sin nada, po. Entonces, que méteme. Pero no, Marcos. Sabes que co frío Bañador. colle todo. No, Puxestes pero... Pues, si siguen collendo, mira, si siguen collendo xa non tes nada que... Non tes nada que enseñar. Ay. Este regalou o presidente do Cangas. Moi apropiado, Moi apropiado. Moi apropiado. Frigorífico de morrazo. Mete pé, mete Ay, ay, ay. pé. Mete pé. Ay, ay, Está ay. frío, ¿Qué tal? amigo. Bien. A ver, botar un dura, poquinho máis. No. Mais. Ay, que me está salpicando. Guau, está Porque pillamos congelada, a eh. piscina máis grande, Marcos non? Pereiro, onde Ay, fixestes ti a espera. Mili? Eu Xa está. Xa sai. Non fixeste a Mili? No. Pero Marcos, non No, é que aguantou está ni 5 congelada, en serio, segundos. esa toma unha pinga e doe que todo non lo empezou fría o que está. cronómetro. Está congelada, eh. É que... Isto é moito, Eu eh. estaba acordando de dunha cousa que quería comentar antes de entrar. Sí, e por eso saíche, A ¿no? mí non quixen facela. Non quixeste facer a Mili? Pés planos. Porque xa sabía que eso non... Non levaba tiña a futuro. Mili non tiña moito Non tiña futuro. saída. Había moito... O jefe, non me estaba gustando xa daquela. Hai máis que meterse na máis piscina. É que está moi indios. fría, eh. Pero mira, empeza Podera. o cronómetro. Sí. A ver, eu quero poñer aquí un pouquiño de sentido común. As autoridades sanitarias Sí. advirten de que non Non é... están aquí para dicir No, a pero vou non dicir eu no seu nome. Veo unha Que parece ser que non... Veo, verdad? Ai, estáme salpicando. Non está salpicando Que pode ser contraproducente. Sí. Estar máis de 5 minutos Vale. nunha auga, 5 minutos, claro, sí. xa podemos empezar a ter que amputar miembros Pasa e que- demais. Marcos, pa dentro. Veña, Te vou pedir crono. Veña, vai. Cando xa non poidas máis... Que hai que meter? Cando... O Todo. corpo. Cando queiras pedir papas, botas un grito. Pero... No, A ver, el cabe, pero eu... Aí a choca. Ten que ser Aí, macho. porque aquí berramos todo o día, entón non nos daríamos conta. Jolín, Es unha campaca, non poidas máis tocar a campana. Vamos, Veña, Marcos, senta. veña. O frío está na mente, É todo psicológico, é todo psicológico. Todo psicológico, Por favor, Mira compañeros, como se poñemos protege, mira crono. que se... Que faz? Vas a botar Que todo. cae a piscina. Ai, Ahí está, crono. Venga, hay que pedir a Comenzamos. crono. Mete Dale. corpo, mete corpo. Mete corpo. Mete corpo, Mete corpo, mete corpo. Mete corpo, Marcos. Mete Está frísima. Mete corpo, Marcos. Mete corpo, Marcos. Pero, Mete corpo.
Claro, que non chegou a zona máis perigosa. Xa está o tempo No, correcto. termómetro. esa protese. Leva 10 segundos, aguanta un pouco, Marcos. 13 segundos, 14. Que doe. No, menos. Ai. Bueno, imos ver canto tempo aguanta Marcos cando non poida máis que tire da campá, pero agora deixadme saudar a cantante Hidden, que nos ven presentar o seu último tema. Moi boas tardes. Hola, boa tarde. Que tal? Aí estás ben, non de temperatura? Aquí estou genial, pero bueno, viñen con abrigo tamén. Non que está a ser fácil por aquí. Hoxe nos vais presentar o teu último tema, como se chama a canción? Na cabeza un no cora. Oh, toma. Creo que na canción a que, digamos, que te amosas máis espida. Sí, a verdade é que, bueno, é unha canción na que non é só que me sincerara co exterior, sino comigo mesma, no? Permitinme ser máis vulnerable que nunca. Entón, bueno, aquí está na cabeza ou no cora, directa. Pois veña, os abrimos os corazóns todos con Hidden, de contado estamos contigo e te escoitamos. Non sei se vai todo ben, compañeiros, que pasou aquí? Non parece. Que este non tocou a campana e leva a pedir a la fora. Non, pero que está fatal, Está fatal. Sí, porque o frío, no. Eso é verdad, mira, o frío... Consideras que deberíamos de parar isto? Sí. Pues non din que non, que vamos a ver? Vamos a ver, non pode ser pa tanto, home. Sí, A ver, xa verás. Dale. Non aguanto máis de 8 segundos aí metido aí. Mira que tiño tomado. ¡Carallo! No, é unha broma. Tiño tomado. La audiencia. Ese é bo pa audiencia, ese é maravilloso. Que frío. Imos facer unha cousa que Toñito moito se rí. Marcos, a ver se ten unha segunda oportunidade. Que dá para Toñito? Sí. Veña, para dentro da piscina. Sí, Pero que Toñito está curtido, porque ti todos los días, ¿no? Sí, é nada. Espera. Que sí que... Ai, vale. Eu aquí sí que me esperaba calquera cousa. Dame aquí. ¡Qué diferencia de corpos, sí, verdad! Notase que Eu pensaba está... que iba a aguantar, que eu estaba co Estarás rollo curtido, de... non? Vamos, Porque Toñito. tanto baño no río. Toñito, Toma. Crono, por favor, compañeiros. canto crees que vas a aguantar? Empece o tempo, xa. Escoita, que canto duro o programa. ¡Hala! Ahí está, A ver o micro. Este chaval Ven por está mal aquí. da cabeza. Ay, Toñito, que cae a piscina. Canto ¿Cómo duro estás? programa. ¿Cómo le vas? Moi ben, de maravilla. Sí? Sí, podo estar aquí Son meses. casi 3 Pues máis de horas de dúas, sí. programa, Ay, non vos pasedes, por favor. Creo que é o xeo que tiñamos. Ay. Isto tonifica. De contado estamos con Hidden e veremos como está Toñito de Ay, Poi. quiero Arrancamos lo que amar. non hai idea. Bueno, este é mellor que ir ao mar, desde logo. Arrancamos. Toñito de Poi. ¿Cómo estás? Pero está de maravilla, o tío. Están falando contigo. Sí, no, Pues estou sí, no atendo. che funciona. No, de maravilla, fantástico. Porque é importante que o calor vaixe pola cabeza. Entón, tendo a cabeza protegida, estás quente, estás Exacto. quente. Increíble, O deste home é increíble. Recordamos que hai un reto hoxe plantexado. Hoxe vai estar con nosa presentadora de Salvaxe, este reality que se vai estrear o luns en Televisión de Galicia. Nos temos Friaxe. Quen aguantará máis metido pois nesta piscina de xeo? Toñito de Poi ou Marcos? Xa gañou Toñito. Que Marcos botou 2 segundos. Eso, chamade mamín para salvarse, chamade mamín. Es que Somos salvarse máis propio. salvaxe que isto non vi nada na vida, Somos salvarse propio, puro de oliva. É que eu salvarse metín os auténtico. pés. Metín os pés aí. 4 minutos leva agora mesmo Toñito de Poi. Como vai aguantar 4 minutos? Leva 4 aí minutos. 4 Espera, minutos. para un momento, Juan. Espera un segundo. A ver que vas facer. Valle botar máis. Creo que non temos máis xeo, compañeiro. No, porque... A mí esto se me está pasando de castaño oscuro porque eu botei 8 segundos e pensei que me Foi a zonas cortaban os complicadas. dedos. Que maldad ten, Pero Marcos, mira que maldad ti ten. non sabes que Dale, Toñito de Poi é un animal vestido. Ti non sabes que Toñito de Poi é un animal vestido. Sí, home, xa o sei, que xa o conozo de máis cousas e a verdad que eu cando vin que tiña que meterse aí dixen, se o programa dura pouquísimo para que este Toñito metido no xeo. Bueno, recordamos que, como dixo Raquel, as autoridades sanitarias recomendan no máis de 5 minutos. Se quedanche 15 segundos. Pero confiamos en ti, Toñito de Poi. Si te atopas mal, toca campá. E Marcos, ti volverás á piscina. Porque si hai que aguantar máis de 10 segundos. Sí, non Iso seas será de cajón, contado. Non seas cajón, Marcos. Pero que eu quero acabar o programa cos pés. No, é que o frío, no, sabes que pasa? O frío, cando é frío, non sintes frío, sintes ese dolor de articulación. O frío, Pero xa nos tamén quero primeiros, dicir despois unha xa pasa. cousa, quero desmentir desde aquí, dende a Televisión de Galicia, que o do frío non é psicológico. No, é físico. Pero Sí, non lo vas contar despois unha proba empírica. Volverás te meter na piscina, eso será de contado, Vou seguimos con pensar Bruno para despois que Toñito. está auga quente.
Vou facer este Claro, experimento. ese exercicio, fai ese exercicio. Voume meter pensando que está quente. Toñito superou 5 minutos, sigue vivo de contado. aquí non hai Vemos por canto favor. tempo leva nesa piscina, pero un día máis temos que falar dos. Como vamos de friaxe? Toñito, como vas? Que sigue aí, pero aquí. deixamos a... Toma, hombre, que eso é un Canto tempo eso é un levará este xeo. home Non ves que non lle funciona esa Pero si eu cabeza. dixen que máis de 5 minutos mía. No, non. pero Toñito non é un ser humano. Tipo non Pero me en está serio, molando a non. cabeza, A ver, que alguén pare isto, porque Toñito sabedes que se bota todo. Máis de 15 minutos non hai ningunha persoa no mundo que lograra Pois, sobrevivir. Raquel a ver, si vos ter un Atanes, espera que disgusto, non Juan. pueda. Raquel dar. Atanes, Es que estamos, me- creo que diante dun destes individuos. Eu non me atrevería a probalo, No A quepo, metade, non. 12 a minutos metade en deste medio. individuo. Queres un pouquiño leite quente? Non o podo creer. Que si queres un pouco de aire de quente. No, estou ben, estou ben. Pero vou vos contar unha cousa. O que non está ben é Marco. Está empezando Toñito de Poi Estou a cantando. ter problemas no lado esquerdo. De mobilidade. Esta man Está asinto, de eh. mobilidade, está empezando a queixarse, Claro, está esta empezando man. a pasar No, factura. Esta man Está así. marcando pectoral. Sí, Imos era ter a postura que- perfecta, Imos ter que amputar, tú verás. Vais a nos ir o xogo das mans. Máis de 15 Bueno. minutos é incompatible coa entres en vida. calor. Hai un proceso, no, en serio, ahora vou explicar claramente para que todo o mundo... A ver, niños e niñas, Déitate, vamos a ver. déitate. Hai un primer momento onde tes frío, ese tal. Pero depois, pasado o tempo, pois entres en calor, o corpo Seguro. acostúmbrase. Igual che Claro, pasa se estiras como- a goma, depois volves a entrar en Toñito, frío. igual che pasa como o sapo na pota quente, Sí. que se está moito tempo, pouco a pouco, morre fervido aí, pero non Sin se darse entera. É como Sí, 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 a ver se lle vai dar un patatús. Iso pasa, iso é física pura. Niñas pobres. As centolas Vale, metéis así. teño unha mala noticia para Toñito de Poi. Dá, Temos sí, que volver claro. unha pequena pausa. Ti aguanta, que agora nos contas todo isto. Toñito de A ver Poi se é che unha volve o sentido centola ahora co mesmo. frío. Facemos unha pequena pausiña e vemos canto aguanta Toñito de Poi nesa piscina de xeos. E, por certo, imos seguir buscando... Preparado, mira. Como Pero digo, A ver se está, a ver... Pues hija aí. No, eu xa dixen que eu me desentendo totalmente No, no, deste aguanta, ahora experimento aguanta. sociolóxico. Ahora tes que aguantar. Agora vai chegando, Toñito? Iso xa non é friaxe, iso xa é conxelaxe. Como A se ver, chama o... que hoxe recibimos a María Lamela, presentadora de Salvaxe. Aguanta un pouco ata que chegue No, María. aguanta ahora, Toñito. Di que está dando volta rotonda de aí, non te preocupes. Nada, Quere Toñito. campana, pide campana. Home, agora non, Toñito. chulería está hasta un pouco, hai que ter chulería, pero un pouco. Non vas a Bueno. correr agora na veira, Chulería se un chegamos pouco ata solo. aquí. O tipo cada vez parecese máis o de ACDC, verdad? Sí, é verdade. Coitado. Bueno, pois con isto e con todo, se cae o comodín do público, Toñito e Marcos, entre os dous, teñen que ser os responsables de dicirnos que caixiña toca. Ti crees